mais canto custa espirse do livián traxe da vida. Hoxe non me recoñezo, véxome decadente vangloria, en sumido esplendor. Véxome minguada fortaleza. Véxome e teimo en asirme o adxectivo, lacerado, descoidando o protocolo da rima. E minto. É mentir esta interpretación do último acto tralo pano que guillotina, esta espontaneidade por desmemoriar o que se dixo e o que non. E son mentiras as mentiras, e son placebo cíclico, inxectada credulidade, negación. O único certo é a efervescencia do teu recordo, anegando de esquecemento os regos murchos desta cansa fronte.